É moi fácil para o que sabe. Para mí é fácil. Cestos normales, podes facer 2 no día, máis non. Aprendín eu por necesidade. Non tiña cartos. Vamos á feira. Sí, sí. Vendías nas feiras. Para isto ten que ser a madeira gorda. Para viralo para arriba máis delgada. E despois para dar redor ten que ser aínda moito máis delgada, como se ve aí. Sobre todo o queixo fresco, aquí véndese ben, o requeixo. E despois teño mel, fabas, a verdura, que tamén veñen a verdura. E bueno, mazás, cebolas, noces. Pois a min gustame porque hai de todo, e claro, hai tamén que axudarlles para que vayan salindo. Aquí moitas veces compro destos de pésego, de mora, está moi ben porque é moi natural, e hai pescado, e xa cho limpan e todo, que iso é o que vale. Algúnha verdura que non teña eu, por exemplo, agora xa acabaron os tomates e eso, entonces levo tomates e patacas. Nós gustanos recuperar as tradicións. Entón temos o antroido, xa miramos sempre de facer os disfraces, despois as letras galegas todos os anos se celebran, sempre hai un concerto ou teatro, e tamén ás veces pois a personaxe que se adica, pois sempre temos por aí escrito, ainda de feito hai por aí, pois uns versos. Despois ali cargábamos en camións e levábamos aos lavaderos. Os lavaderos, xa digo, pasaba pola zona de machaqueo, de molienda, machacábase primeiro un gordo, despois pasaba por varios moinhos, e despois pasaba á flotación. Entón, na flotación, despois de levar os reactivos, eso facíase girar, pasaba por unhas celdas, unhos depois de unhas celdas, facíase girar a moitas revolucións, e metíase aire por abaixo.